O prezo dos combustibles incrementase tras o inicio do conflito bélico en Irán. A súa evolución dependerá tamén da evolución da guerra e do bloqueo do Estreito de Hormuz. O pasado sábado, Israel e os Estados Unidos atacaron de forma conxunta a Irán, conflito bélico que non reduciu a súa intensidade nestas últimas xornadas. Unha das consecuencias desta escalada bélica é o bloqueo do Estreito de Hormuz, polo que está paralizado o comercio, algo que afecta directamente á exportación de petróleo, xa que por el circula o 20% do combustible mundial. Esta situación está a provocar o incremento do prezo dos carburantes nas estacións de servizo. Depende de que a cadena de suministro siga funcionando. Parece ser que o que se cerrou foi o estrecho de Hormuz. Os fletes dos petroleros están subindo, entonces as petroleras pois subiron os precios. Nós ao final somos distribuidores e dependemos do precio que poña a petrolera. Hasta ese punto, mentras a guerra continúe, polo que din, o precio seguirá subindo e estamos á espera de que a situación se estabilice. No caso de que se estabilice, os prezos tamén o farán ou mesmo poderían reducirse. Se hai unha escalada bélica, posiblemente o precio do gasoil suba. O peche do Estreito de Hormuz ten en xaque o sector e, en función da duración desta paralización do comercio do transporte de petróleo, evolucionará o seu prezo nas estacións de servizo. Esas petroleras estarán barasando, pois farán os seus cálculos de según o que costa os fletes ou transportar o gasoil ou os seus costes operativos, en función deso, pois subirán ou baixarán o precio. Como vos digo, non somos distribuidores e ao final dependemos de comprarle as petroleras. As distribuidoras sofren tamén este incremento, xa que nas últimas semanas o prezo do barril elevouse de forma considerable. Esta mañán o barril anda sobre os 90 dólares, estímase que pode chegar aos 100. O prezo do combustible é aproximadamente un 1% máis caro que hai unha semana, registrándose a maior subida en 8 meses, algo que pode afectar as estacións de servizo por unha posible caída de clientes. A xente botará menos e mirará máis, é posible que mire máis o precio e tal, pero ao final, como vos digo, é unha cousa que non depende das estacións, depende das petroleras e da situación geopolítica mundial, por decirlo así. É normal que se suben un ben como é a gasolina, pois que a xente mirará máis os traxectos que fai e tratará de aforrar, por suposto, como en calquer outro produto. Co prezo que había hoxe nos combustibles, encher un depósito podería ter un custo de máis de 100 euros. Gasolineiras da comarca marcaban hoxe prezos que van dos 1,519 ata os 1,664 na gasolina, mentres que o diésel móvese entre os 1,507 e os 1,875.